Creo que como avanzamos intentaremos hacer un percorrido menos duro, non? Espero, non? Un pouco menos difícil, non? Facelo máis duro, pero é necesario tamén, non? É fundamental falar destas cousas. Temos hoxe a Rocío Valle, que ven falar das proyecciones que transforman el bien institucional, el bien colectivo, el bien individual, entre el idealismo, la coherencia. Bueno, ela explicará vos agora o que nos quere transmitir. Rocío é unha profesional especializada no sector coa experiencia en coordinación de equipos. Foi encargada do Gabinete de Comunicación da Fundación Vicente Ferrer na India. Recibiu varios premios ao longo da súa carreira polos seus traballos xornalísticos. É coordinadora da Delegación da Cruz Vermella en Santiago. É profesora da USC, profesora de escritura, e, bueno, ten gran experiencia e interés en proxectos colectivos, en traballos sobre a vulnerabilidade, e creo que, bueno, é a persona máis acaída, non?, para falar nestes momentos destes aspectos que teñen que ver un pouco coa outra cara do mal, ou non. Ahora nos dirá ela en que mundo nos movemos, non?, donde sempre miras para un lado e non sabes moitas veces. As fronteiras a veces son difusas entre o ben e o mal, outras non, outras están moi claras. Entón, nada, deixo vos con ela. Moitas gracias. Antes de deixar conmigo, axúdame a poñer isto, porque non vexo como se ponga. Puches pedir a boa parte. Vale. Para iniciar que non é como o meu, entón... Aí estamos. Vale. Moi ben. Bueno, pois, nada, moitas gracias por a presentación, grazas por convidarme a estar aquí, especialmente a ti, bueno, porque, bueno, a mí o mundo da antropoloxía é un mundo que está moi alonxado do que eu fago, pero que me interesa moitísimo, desde logo un privilexio estar nun foro como este, bueno, cheo de expertos nestas cuestións, despois da intervención de Montse Fajardo, non? Que bueno, unha persoa pois tamén moi recoñecida no sector da comunicación, en temas de xénero. E bueno, pois partindo de aí, eu humildemente vou vos explicar un pouco a miña visión persoal, a miña experiencia sobre o ben, a transformación, que é un pouco que me move a min. E non pretendo facer academia, sentar cátedra, nin facer ningún tipo de análise do que o ben desde un punto de vista máis teórico, sino, bueno, máis ben todo o contrario, non? Na miña experiencia, as miñas aprendizaxes, e dende aí me gustaría que o collerades, non? Porque, bueno, todo moi subxectivo, pero isto é o que eu aprendín na vida. Bueno, parece que tamén dá un pouco de vertixe despois da conferencia que nos deu Montse falando dese terror tan que nos chega ao corpo, non? Porque cando alguén transmite unha realidade, unhas vivencias tan crúas como as que viviron as nosas antepasadas e os nosos antepasados tamén, e o transmite con esa viveza, non sei se vos pasa que nos queda un pouco metido no corpo esa sensación, e pasamos a falar dun ámbito no que o ben e o mal están en convivencia, e o mal aparece dunha forma normalmente moito máis comedida, moito máis entrelazada, e as fronteiras entre o ben e o mal, o que ti decías, pois están un pouco máis difusas. Entón, bueno, cambiamos de ámbito totalmente, non? Nos poñemos como na nosa vivencia máis do día a día, a nosa experiencia cos veciños, cas cousas que nos pasan, non? E dende aí, dende onde comezo a falar, como vos decía, con esta perspectiva máis ben persoal. Eu estudei xornalismo porque quería cambiar o mundo, era moi inocente. Despois decateime de que pouco se pode cambiar, non? Porque sí que é verdade que xeras un impacto, primeiramente persoal, non? Porque cando coñeces unha historia, cando fales con esa persoa, ese sacar o seu relato e poñelo á luz
sí que lle aporta algo a esa persoa, moitas veces un fin terapéutico, sobre todo a xente que traballa en memoria histórica, sabe non moi ben que poder liberar esas historias sirve de moito para persoas que teñen experiencias traumáticas, pero incluso cando non teñen experiencias traumáticas poder contar o teu punto de vista, contar as túas vivencias, pois tamén é positivo. Pero despois, claro, contas nun xornal, nun medio de comunicación, un programa de radio, e a historia nace, morre, parece que non ten ningún tipo de impacto máis aló, que, o quinto poder que estábamos chamados a ser os medios cada vez é menos quinto poder, non hai esa vixianza que é necesaria para que velar que todo funcione e que haxa unha transparencia, pois cada vez exercemos menos, non? O noso papel como xornalista sigue sendo importante na transmisión da información, pero desde logo con moito menos poder e con moito menos impacto, non? Temos un impacto máis limitado no día a día, incluso cando se destapan grandes escándalos ni siquiera producen cambios políticos ou cambios a outro nivel, non? Entón, decateime de que a través do xornalismo pouco podía facer, e entón fun buscando como podía transformar iso noutra cousa. Entón, dediqueime á comunicación para o cambio social, que coller as ferramentas da comunicación para realmente focalizar en cuestións de desenvolvemento social, incluso poñer as propias ferramentas en mans da xente para que as utilicen para fins terapéuticos, que é algo que tamén fixen. E desde ese punto de vista, traballo tamén en gabinetes de comunicación de ONGs, pois sí que produces outro impacto, tes acceso a máis persoas, xa digo, no día a día, pois persoas que participan nunha actividade, asas 10 persoas, pois sí que consigues xerar algo, pero tamén moitas veces as persoas que acuden a certas actividades organizadas do terceiro sector, os sectores así máis vinculados ao activismo, adoitan ser persoas que xa están moitas veces concienciadas. Entón, dixen, imos facer outro salto a ver que pasa por aquí, e metínme na xestión de organizacións non lucrativas. Estou traballando agora como coordinadora na Cruz Vermella, desde aquí teño a posibilidade de facer outro tipo de cambios, de tomar decisións que afectan a moitas máis persoas. O que pasa que, de novo, o contacto cas persoas o noto como moi lonxano, e tamén o noso papel como ONGs é relativo, é importante, e vou vos falar disto, pero creo que é importante na sociedade para cubrir certas carencias e que ninguén se quede na marxe, pero de novo, un peso relativo, porque o problema estrutural non o estamos resolvendo. E se se resolve, dende logo, vai a pasos moi lentos. Neste sector chegamos persoas como a min, moi idealistas, na maioría dos casos, persoas con moita vocación, traballando, te empezas a dar de conta que por máis que sexamos idealistas somos persoas cas nosas carencias, cas nosas dificultades, cas nosas frustracións, cos nosos soños, cos nosas pretensións, e ao final o que sucede é que dentro das organizacións sociais e do activismo hai as mesmas persoas que hai no resto da sociedade, igualiño, calcado, non hai ningunha diferencia. E entón te empezas a frustrar co tipo de intervención, o tipo de debates que se xeran no día a día. E chega un momento en que hai como unha especie de dolo as persoas que entramos con este idealismo e que nos decatamos do papel, do impacto limitado que temos no noso traballo, nas nosas organizacións. Por exemplo, estás traballando nunha campaña de difusión, queres chegar a moita xente, xerar o máximo impacto en temas de xénero, en temas de prostitución, en temas de tráfico e trata de seres humanos, e decides facer unha campaña superpotente ca túa organización, hai unhas bases éticas sobre as que nos movemos, pero a xencia de comunicación quere ter o máximo impacto posible. Nos tamén queremos chegar a moita xente, que haxa cambios de comportamento pequenos, pero que os haxa, e tamén ter unha maior financiación para poder resolver estas situacións cas que estábamos traballando. Que sucede? Que queremos chegar moi lonxe, canto máis lonxe mellor, e se as persoas saen a cara descuberta dicindo eu son víctima de trata e fun prostituída, mellor, aínda que no pacto desa campaña da que vos estou falando había unhas bases xa de antemán nas que esa persoa non iba a falar.
Entón, te atopas no medio de ata onde pois, queres xerar ese cambio, ata onde queres conseguir fondos para impactar a esas persoas que se benefician desa actuación e a costa de que, non? E bueno, pois, evidentemente, as axencias tamén queremos, bueno, a xente que traballa tamén en comunicación, pois, quere ter gran impacto, ter premios, ter recoñecemento por certas campañas e demais. E te atopas pois, en situacións de moito estrés, pois, un equipo de rodaxe xa disposto a facer cousas que non estaban pactadas e tes que lidiar con esa cara A e esa cara B do ser humano que se atopa incluso cando traballamos nun foro onde o fin é buscamos o fin, buscamos que o ben predomine e que mellorar as cousas, non? Pero incluso nesas circunstancias aparecen estes dilemas éticos, non? En esas circunstancias, pois, se agradece moito que aparezan figuras, líderes e lideresas, en este caso, que poñen o acento no que é importante, non? E que me lembro moito desa aprendizaxe, a primeira aprendizaxe que fixen vencellada a estes temas, que se unha persoa sofre polo camiño nada mereceu a pena. E entón, se esa persoa vai no pasar mínimamente mal, aínda que ninguén no seu país onde sexa coñeza a súa historia, simplemente que se difunda noutro sitio. Pero se esa persoa ten que expoñerse a algo que lle fai sofrer mínimamente, non mereceu a pena. E, bueno, pois é unha sorte contar con persoas luminosas que en certos momentos poñen o foco, son como un faro, non? Que poñen luz onde hai que poñela e que nos axudan como a topar a forma que teñen que ter as cousas, non? Pero que fácilmente nos enredamos, non? Cando incluso estamos traballando para o ben, que fácilmente nos enredamos en cousas que non teñan nin que estar nesa balanza, non? Ou bueno, nunha situación na que un actor encarna o ben máximo e decide por celos profesionais desfacer un plan de comunicación enteiro porque unha xornalista non lle estaba facendo caso, non? Son pequenas formas en que o mal se manifesta, pero non deixa de ser un oxímoron, non? Que estés encarnando nun papel de facer o ben e que decidas primar o teu antes que o ben común, non? Pero, bueno, eso forma parte da nosa esencia, non sei como isto se queda... Bueno, que non nos moleste isto. Non quero presentar unha visión demasiado cruda da realidade, que para iso xa está o resto, pero sí que, bueno, a miña visión por coherencia interna pois xa é un pouco desta mestura de que o ben e o mal están continuamente entrelazados, porque é falsa esa creencia de que o ben está por un lado e o mal está por outro, está todo totalmente mesturado, as dúas esencias están dentro de nós. É unha visión incluso naif, non? Esa de que o ben por un lado e o mal por outro. E en moitas situacións en que buscamos, no fondo, que buscamos a nosa supervivencia, a veces unha supervivencia máis física, outras veces unha supervivencia máis emocional, non? Que non me pisen, por exemplo, non? Pois ás veces temos que lidiar con esas incoherencias, con esa falta de ética en certos momentos, non? E entón todo se vai mesturando. Todos temos o xerme das dúas cousas dentro de nós e imos, cando medramos, imos construindo as nosas barreiras sociais, as nosas estructuras persoais para relacionarnos na vida, pois en base á cultura, en base a esa sanción que nos fai a sociedade do que non se debe facer, o que si se debe facer, a educación, a familia, a sociedade en xeral. E esas barreiras que nos axudan para a convivencia se van levantando, aínda que ás veces non se levantan den todo ben, e aí se empezan a producir fallos, non? En esa dicotomía entre o ben e o mal e cando tiramos dunha cousa de outra. E da mesma forma que estas normas que se construen, estas normas sociais, pois nos serven para ter esa convivencia que é positiva. Tamén, por outro lado, non deixa de ser algo totalmente arbitrario cales son as normas que unha sociedade decide que son as que se deben impoñer, que é un acordo social no que ninguén nos preguntou, simplemente nacemos e nos din isto é o que hai, non? E a nosa sociedade é así. E estas normas, pois, ás veces tamén se volven demasiado pechadas para nós, non? Son normas que incluso non creemos nelas, pero temos que acabar de amoldarnos para encaixar na sociedade, e se volven demasiado rígidas. Son unhas normas que incluso as asimilamos de tal xeito que empezamos a ser xuíces dos demais cara fora, do que está ben e o que está mal, incluso cando non creemos neso, e o que é peor, xuíces de nós mesmos, é dicir, son normas que se volven rígidas para nós, incluso. Entón empezan a surdir esas cousas de
non son suficiente, eu non teño suficiente autoestima e non sei se serei válida para isto, incluso de non aceptación de como son porque non encaixa. Entón, aí empezamos a ter problemas que teñen que ver ca autoestima, ca propia concepción do ser, que bueno, son, entre esas grietas empezan a aparecer pois esos problemas de sernos mesmas, de estar ben, e de cando collemos a semilla do ben, cando collemos a semilla do mal para responder ante a sociedade, ante as cousas que nos suceden, non? E de outra banda, pois, a sociedade tamén ás veces nos amosa a súa cara máis cruel, o bullying, o acoso, todas estas cuestións que vemos. Decía o Dalai Lama que nós esencialmente somos vós. E se miramos a nosa bioloxía, vemos que a maioría das nosas células son boas e que as células malas son unha mínima cantidade, en canto aparece unha, o resto de células boas van en manada a atacar a mala para reducila e que continúen medrando as boas, non? E, en cambio, o que vemos que acontece normalmente na sociedade é o revés. Entón, estamos actuando, na nosa sociedade de algún xeito actúa, falando en termos xerais, en contra da nosa esencia. Teño un amigo xornalista que viviu situacións de guerra e que ten unha experiencia tamén moi interesante, que decía que en situacións extremas as persoas somos capaces de todo, non? Pero as persoas boas somos aínda mellores e as persoas malas son aínda peores. Entón, vou vos traer aquí agora algunhas situacións que eu coñecín, que eu vivín na miña trayectoria, traballando en gabinetes e traballando como xornalista, historias onde o ben e o mal está entremezclado, non? E que todo é bastante relativo. O primeiro que vos presento é Musta. Xa lle chamo así en diminutivo porque, tiven o placer de compartir moito tempo con el, estiven un par de semanas indo a vender na manta con el, cando ninguén falaba dos manteiros, coñecí unha realidade moi interesante, é moi curiosa, a verdade, como outro tipo de vida paralela inserta na nosa sociedade, coas súas propias normas, non? Que vos quería contar de Musta é que, é senegalés, viu a España migrando en cayuco, como a maioría dos que venden na manta en Madrid, polo menos, e que se dedica a vender cousas, ás veces falsificacións, ás veces non falsificacións, e que consigue ter uns ingresos que necesita para sobrevivir. Entón está facendo un ben individual, non? O ben para si mesmo, o que pasa que non encaixa co ben económico que temos establecido, con esas normas que decidimos que ten que ter a nosa economía, non? E entón a sociedade persigue este tipo de prácticas, cando en realidade o que está facendo é mera supervivencia, que é o máis básico, non? E vos decía que ás veces venden cousas falsificadas, outras veces non. Se os fixades no fondo, non sei se aprecia moi ben eses bolsos que hai aí, non hai ningún que sexa falsificado, pero as autoridades policiais dedícanse a perseguir, a mí é algo que me chamou moito a atención, dedícanse a perseguir a xente que vende na manta. O delito é vender cousas falsificadas, porque por venta ambulante non se dedicarían a isto. Por venta ambulante non persiguen a persoas que ven con rasgos europeos, con rasgos de persoas españolas, pero sí que persiguen a estas persoas vendan o que vendan, algo que me chamou moitísimo a atención. Despois, que vos decía, tiven acceso un pouco a como é a súa vida e hai cousas que seguro que xa pensaredes vos, non? Que canto menos tes, máis compartes. E estas persoas, al final, se axudaban uns aos outros. Al final, para min, o ben se expresa na colaboración, nos cuidados. E cando non tes nada, a verdade é que a xente, en moitas ocasións, demostra que sí que está do lado do ben cando se apoia os uns aos outros, non? E, viñan de vender aquí, facían comida e compartían con todos os que foran a vender xuntos, non? E estaban aí compartindo a bandexa, vivindo cos poucos recursos que tiñan, pero sobrevivindo. Estas dúas nenas chamanse Mamata e Dilxa. Nesta foto tiñan 14 e 15 anos. Foi un tempo despois de que esta foto tivo lugar un tempo despois de que detiveran os seus matrimonios. Ian a ser casadas
polas súas familias, as súas familias voluntariamente querían nas casar, non? E entón nos entran aquí os dilemas tamén, ás veces, que son culturais, non son solamente dilemas éticos entre o ben e o mal, sino tamén incluso culturais, non? A cultura da India pois unha cultura moi distinta a nosa e ás veces nos resulta difícil comprender como unha familia pode querer voluntariamente casar as súas fillas, pero se coñecemos un poquinho mellor pois como son esas normas tan ríxidas nas que se teñen que encaixar sí ou sí, pois podemos entender un pouco mellor a situación. Sabedes, supoño que sabedes que na India e en moitos países tamén, non só na India, as mulleres son consideradas unha carga desde o momento en que nacen, os homes son un beneficio, porque os homes quedan na familia, as mulleres creen, a maneira de pensalo un pouco simplista, é que as están criando para que un día pasen a pertencer ás familias das parellas cas que acabarán casando, non? Entón, estou na criando para outros, non é miña, é para outros, e encima teño que pagar para que marche cos outros, porque teñen que pagar a dote, non? Entón, bueno, pois mellor que estudie o mínimo posible, non só polo gasto, sino tamén porque nas escolas, pois hasta as edades que empezan un pouco a producirse cambios no corpo, tamén nas hormonas e demais, e lles empeza a apetecer coñecer a outras persoas, teñen curiosidade, non? E iso é un risco moi grande, porque como empecen a ter parellas, pois non poderán casar, como se lle coñeza a alguén no pobo que se fale de que ten relación con alguén, non soamente pois polo propio interese que poida ter a nena ou a rapaza por coñecer a alguén, sino porque os rapaces tamén se fixan nelas e son susceptibles de ser abusadas, de ser violadas, entón tes o risco de que se eso sucede, pois non a poderás casar, co cal vai ser unha carga para toda a vida. Entón, bueno, é todo un pouquiño relativo, aínda que para elas as consecuencias son gravísimas. Cando se detivo este matrimonio un pouco pola forza, porque os voluntarios que se dedicaban na Fundación Vicente Ferrer naquele momento, hai 10 anos, se empezou a poñer o foco nisto e empezaron a crear unha serie de voluntarios que cando detectaban estes casos pois interviñan de maneira urxente para intentar que non se produciran as bodas. Entón se detectou, este foi un dos primeiros que se detectou, se detivo a boda. E despois se falou ca familia e se lles explicou pois todas as consecuencias que ten para as mulleres casarse a estas edades, non? Pois consecuencias físicas, fisiolóxicas, consecuencias emocionais, as posibilidades de sufrir violencia de xénero son moitísimo máis altas que se te casas a outras edades, e despois tamén de embarazos en edades temperás, pois ten moitas consecuencias tamén físico, incluso poden chegar a morte, son embarazos de moito risco. Cando se falou coas familias e lle explicou isto, pois se produciu un cambio de pensamento. Evidentemente as presións as siguen tendo aí, pero alguén lles ofreceu un apoio, non? Para que que chegado o momento de casar as fillas, se de cadra se lles resultaba moi complicado, pois ter o apoio comunitario. Empezaron a ver un pouco de luz nas posibilidades que tiñan para resolver esa situación e entenderon tamén as consecuencias negativas que tería para as súas fillas, as que, aínda que conciban que as están creando para outros, son as súas fillas, as queren igual, non? E esa familia convertiuse en voluntaria para sensibilizar as asambleas da súa comunidade sobre as consecuencias negativas dos matrimonios infantís e detectar previamente a que sucedan posibles matrimonios concertados e intentar detelos. É dicir, dunha experiencia negativa pasamos a todo o contrario, non? Me fago voluntario para o ben. Estas son Latama e Sandia. Latama, cando naceu a súa filla, enterrou viva, deixoulle a cabeza por fora e a atoparon e, se puido salvar. Se nos contan simplemente esta historia, de novo, non? O ben e o mal, non? Pois parece que é o terror, unha nai que enterra viva a súa filla, non? Como pode caer niso? Pero a historia de Latama é unha historia que ten que ver ca educación, que ten que ver ca mitoloxía, ca antropoloxía tamén, cas historias, ca mitoloxía que continúa vixente hoxe en día. Ás veces a mitoloxía sirve para facer frente a determinadas enfermedades que só vivín na India, por exemplo, co sarampión, non? Tiñan métodos para curar o sarampión baseados en creencias populares que lles axudaban. Pero ás veces estas crenzas o que consiguen é todo o contrario, non? Hai que poñer un pouco en tela de xuicio cales son as mitoloxías que aceptamos como válidas hoxe en día cos coñecementos que temos. E o que aconteceu que esta muller pobre, Dalit é a casta dos intocables, sin recursos, pois estaba traballando nunha fábrica en Bangalore, na cidade,
e que estaba embarazada e tiña que ir a traballar. Tiña que ir a traballar, sexa como sexa, porque se non traballas non comes. Que aconteceu? Pois que había un eclipse un día e a súa familia, na súa aldea, teñen a crenza de que se unha muller embarazada sae a luz do día un día de eclipse, o demo se lles mete dentro. Entón, esa muller tivo que ir a traballar. E cando naceu a súa filla, naceu co padal aberto, co labio leporino. E, claro, primeiro está o tema de que se sae co labio leporino unha persoa sin recursos que non ten diñeiro para ir ao hospital, porque a sanidade pública na India é deprimente, se non entras enfermo, saes enfermo. E claro, ela non sabía que podería haber unha solución para iso, viu que a súa filla iba a morrer porque non tiña xeito de alimentala, porque non podía tomar o peito. E por outra banda, pois, tiña presión da súa familia que decía que esa nena era o demo e que tiñan que enterrala, tiñan que desfacerse dela. E ao principio non quixo, estivo un par de días con ela, pero ao final acabou cedendo a presión familiar. Foron a enterrala nun campo, cando estaban enterrándoa, escoitaron unhas voces, entón marcharon ca nena medio enterrar, deixaronlle a cabeza fora, marcharon e as voces eran duns pastores e dos seus cans que foron os que atoparon a nena nesa situación e eles colleron a nena e levaron a un hospital da Fundación Vicente Ferrer e ali pois había especialistas que na India non é que haxa tantos, pero cos programas de cooperación que hai de médicos españoles pois había especialistas tamén en labio leporino, casualmente, e se interveu con esa nena ao mesmo tempo que se fixo unha investigación os traballadores sociais para atopar quen era a nai desa nena e cando atoparon levarono para o hospital contra a súa vontade, un pouco pois convencéndoa, non, con moitas resistencias, e se fixo un traballo doble, por un lado, pois de tratar a nena en sí, e por outro lado, de falar con ela, explicarlle que era unha doenza tratable, que non tiña ningún demo dentro, que había moitos máis nenos e nenas que nacían con este problema, que se podía solucionar, que a nena podía sobrevivir, e despois de moitos meses de convivencia das dúas no hospital, pois o vínculo cada vez era máis forte e de novo pois a nai aceptou a filla e puido volver con ela a súa aldea, e tamén ela é unha das persoas que se dedica sempre a desmontar certos mitos que o que fan é poñer en xogo a nosa vida, como fixo para Sandia, para Latama. E puxo de nome Sandia, a mí chamoume moito a atención, porque parece que como xustiza poética ou unha forma de, non sei, como de darlle a volta a eses mitos que lle fixeron facer esa atrocidade, de cometer ese acto que tivo que ser tan doloroso para ela. E lle puxo Sandia, que quere decir posta de sol. Foi unha das historias que máis me impactou cando a coñecín. E, vos presento aquí a Virana. Virana é un agricultor da casta Dalit, da casta intocable, que agora ten as súas terras, pero cando era pequeno tiña que traballar como agricultor, como esclavo, nas terras dos terratenientes da súa aldea, que era xente que iba acumulando poder e cada vez tiñan máis terras e casi prácticamente non quedaban terras que non foran dos señores, non? En cada aldea sempre había un ou dous que dominaban e despois quedaban 3 ou 4 terreos por aí perdidos que a xente iba cultivando, pero a maioría estaban en mans duns poucos. Era xente de casta alta. A casta alta non ten por que estar asociada necesariamente a ter maiores ingresos, pero a realidade é que naces casta alta tes maiores ingresos. Está vencellada a casta a pobreza tamén, porque as túas posibilidades de desenvolverte tamén están vencelladas a todo iso. É un tema bastante amplo en que non podemos entrar moito, pero basicamente este home traballaba prácticamente como esclavo nas terras, e como era Dalit, era a casta dos intocables, está considerado un ser impuro, ou un dos seres humanos máis impuros que pode haber no sistema das castes indias, e traballaban en condicións malísimas, de sol a sol, sin darlles augas, tiñan a crenza de que se un Dalit tocaba os seus pozos os contaminaban, os maltrataban físicamente, lles daban moi pouquiña cantidade de comida, moi pouquiño diñeiro, e era imposible sobrevivir nesas circunstancias, pero iban sobrevivindo. Nos anos 80 o goberno puxo unha lei, o goberno indio, pola que limitaba a cantidad de terreo que unha persoa podía ter nunha comunidade, nunha zona, e o excedente desas terras que non podían sobrepasar se lles entregaban ás castes baixas, os Dalits e tamén os tribais. Que pasa? Que lles daban normalmente as peores terras, non? As que estaban cheas de pedras e demais.
Pois, bueno, el beneficiouse deste reparto de terras, igual que o resto da súa comunidade, pouquiñas terras, pero bueno, podían ter a posibilidade de labrar. Sobre todo, pois, o que a súa aprendizaxe inicial é que sin a comunidade non poderían sobrevivir, e entón se puxeron de acordo entre todos para ir cada día de forma conxunta a traballar no terreo dunha persoa pois para condicionala, sobre todo inicialmente para quitar esas pedras e poder cultivala, e despois foron pouquiño a pouquiño aprendendo pois como mellorar bueno, nunha zona desértica pois era importante saber como mellorar as condicións da terra, sistemas de riego e demais, e todo isto conseguiron de forma comunitaria. Bueno, un pode pensar que os terratenientes, que malos os terratenientes, non? Que é unha visión un pouco se non entramos a xulgar o que están facendo os terratenientes que estaban maltratando a estas persoas, sempre temos a lectura doble, non? Porque por un lado, pois, a maldade non expresada nese momento, pois porque a lei, aínda que non sexan as leis do goberno, a lei cultural non lo permite, non? Facer ese maltrato, e entón como me lo permiten eu o fago e expreso a miña maldade como me dá a gana e incluso pois, levando aos extremos, non? Pero por outro lado pois está o sistema de castes, que é o que está amparando todo isto. Eles teñen a creencia de que as castes altas, cando están maltratando as castes baixas, o que están facendo é facilitarlle que na seguinte vida, cando esa persoa se reencarne, naza nunha posición un pouquiño superior. Se non fan ese maltrato, as castes baixas se quedan aí ou ainda peor, se convirten en perros, en cans, que son o peor, o último elo do sistema de castes, que de feito nos maltratan, que é unha barbaridade. Cando ven un can pola rúa lle pegan unha patada, o primeiro que fan. Unha sociedade moi violenta da India, que é xusto o contrario do estereotipo que temos un pouco por os hippies que foron nos anos 80 a facer aí yoga e todo o rollo, pero por máis que fagan yoga, o sistema, tal e como está concebido, é un sistema moi violento, que ampara a violencia, e son realmente unha sociedade na que a violencia está moi no día a día. Aquí, bueno, tiven a oportunidade de asistir a unha redada de mulleres indias que se organizaron para loitar contra o traballo infantil, porque a policía da súa aldea non facía nada e era unha zona pois, onde había moitísimo traballo infantil. 28 millóns de nenos e nenas cada ano bueno, están en situacións de traballo infantil. Temos o ben as mulleres organizándose, non? Para loitar e mellorar as situacións. Temos o mal, entre comiñas, non? Os empregadores deses nenos que moitas veces pois, tamén con soldos miserables, non sei se lle pagaban a este neno en concreto, non sei se lle pagaban €1 o mes, unha cousa así, unha barbaridade, por estar de axudante nun taller mecánico. E, bueno, se nos quedamos con unha lectura simplista, pois, claro, a súa nai tamén, non? Que obriga ao seu fillo a traballar, non? Pero a realidade é moito máis complexa que todo iso. A súa nai é musulmana, e as mulleres musulmanas, cando enviúvan, non poden traballar, polo menos na India. Tiña 2 fillos pequenos, o único que podía facer era mandalos a traballar e ela exercer a mendicidade. Era a única opción que tiña. E bueno, pois, a partir deste traballo que se fixo, pois sí que se puido volver a escolarizar o neno. Foi moitos anos atrás, non sei como acabou a historia, pero probablemente tivera que volver a abandonar a escola e volver a traballar para axudar a economía familiar, porque, bueno, é moi difícil encontrar situacións sostibles no tempo, non? Porque faría falta pois, outro tipo de programas máis estables, bueno, de educación e tamén para garantizar a estabilidade desa familia, non? Bueno, e esta é Yoti, dunha casta que se chama Gola, que vive, unha casta tribal, que vive, bueno, moi alonxada de núcleos urbanos, e o que, bueno, teñen crenzas que non se manteñen xa prácticamente no resto do país, pero aínda así se manteñen, hai certos sitios onde se manteñen. As mulleres, cando teñen a regla, teñen que estar afastadas do resto da comunidade, como vedes nese casucho, a 50 graus, que chegan no verán, no superverán, que lle chamo eu, e teñen que estar aí durante o tempo da regra, da menstruación, e a súa familia lles leva comida, pero a deixa
pois posta detrás desa barreira de pedras que vedes no chan, pois a levan hasta aí e, bueno, pois sufren tamén a violencia incluso dos nenos e nenas da aldea que van por ali a xogar, a vacilalas, a tirarlles pedras e facerlles de todo, non? A rirse delas. E tamén nesa comunidade, pois están, cando dan a luz, teñen que estar nunha choza de palla durante 2 meses cos seus fillos, co risco que ten pois para, bueno, as condicións higiénicas, despois de dar a luz, non solamente higiénicas, tamén emocionais, non, de vencellamento co resto, non pode estar en contacto co resto das persoas, son situacións moi extremas as que teñan que sufrir. E isto entronca un pouco tamén cos temas cos que adoita tratar Monse, non, de violencia de xénero, de cuestións de xénero, que non temos hoxe a Aurora Marco, que tamén iba a falar se cadra un pouco máis do tema da violencia de xénero, non? Esta muller chamase San Patpal, decidiu que, como a xustiza non lle resolvía a galopante violencia de xénero que hai na India, que aquí temos violencia de xénero, pero aí é moitísimo máis atroz, porque, continúa a estar moi aceptada socialmente e os asasinatos de mulleres son absolutamente cotiás. E esta muller fartouse de sufrir violencia, ela mesma sufriu e decidiu crear un exército de mulleres que se dedican a que cando unha muller sufre violencia de xénero vai polas casas se asuntan todas e van pola casa desa muller a pegarlle unha paliza ao home. Son casos como moi extremos, non? Están facendo mal, están facendo ben, están sobrevivindo, que é como a esencia do ser humano, non? Nos nacemos para sobrevivir, é para que estamos preparados. E estas mulleres están no nivel da supervivencia, non están pensando noutro tipo de cuestións, están pensando no máis básico, en sobrevivir. E, cambio de tercio totalmente, pasamos da India de novo, volvemos aquí e vos traio un pouco experiencias un pouco distintas. Este é Bruno Novo, que é un rapaz brasileiro que ten axencia de publicidade, lle vai moi ben, ten a súa axencia, está bastante consolidado, está medrando profesionalmente, pero os seus orixes son moi humildes. El é fillo de brasileiros emigrados que viñeron aquí a España e que recibiron moitísima axuda por parte de distintas organizacións, nomeadamente de Cruz Vermella, e decidiu que cando tivo edade de que el tiña as súas cousas ben resoltas e que tiña edade de poder participar, quería devolver esa axuda, non? E exemplos dese tipo de persoas que se fan voluntarias porque queren devolver a axuda que reciben nun momento determinado, pois hai moitísimos na nosa organización, pois temos numerosos exemplos, particularmente de xente migrante que despois de recibir a axuda decide que quere devolvela, é dicir, a xente que partiu de orixes moi humildes e que incluso a día de hoxe poden seguir continuando con unha situación moi sensible, deciden facerse voluntarias. E moitas outras persoas que é mellor que tampouco están moi bollantes económicamente, incluso socialmente, que deciden o pouco que teñan, o tempo que teñan, dedicarlo a pasar tempo con persoas maiores ou a facer calquera outra actividade para os demais. E despois, se salimos un pouco de temas de voluntariado, pois evidentemente temos exemplos de bondade humana pois moitísimos, non? E no ámbito social, por exemplo, é destacable cando se produce a crise dos refuxiados, como a xente abre as súas casas coa intención de recibir a esas persoas. Despois o sistema se organizou de outro xeito, non? Pois porque hai organismos institucionais que deciden como se van a facer as cousas, os programas cos que veñen as persoas refuxiadas a cada país, que tipo de axudas teñen e demais, e non se recurre a isto. Pero a vontade da xente abrir o máis íntimo que teñen, que é as súas casas, para axudar as outros, non? Durante a pandemia tamén tivemos exemplos de que cando estábamos pasando os peores momentos, cando moita xente decidiu quedarse nas súas casas por medo, que é totalmente lícito, parte do voluntariado tamén se quedou nas casas por ese medo, porque tiñan persoas maiores a cargo ou polo que sexa, non? Pero o medo a cada que nos afecta de xeito distinto e é moi lícito buscar cal é a nosa resposta a ese medo. Pero incluso nos peores momentos da pandemia, cando nin sequera sabíamos ben como se contaxiaba e a que nos estábamos expoñendo, houve moitísima xente que se decidiu facerse voluntaria nese momento, expoñerse, entre comiñas, cos medios de protección, pero expoñerse a facer ese esforzo de ir a buscar alimentos, levarlos a xente que estaba illada e que non tiña que comer, por poñer un exemplo claro e concreto, non? É dicir, en situacións extremas,
groma o mellor, a groma o peor de nós, non? Na miña experiencia, se me permitides a licencia, para min todo o mal é froito do egoísmo. O egoísmo, ás veces enfermo. O egoísmo que é froito da desconexión comigo mesmo como ser humano, da desconexión co resto, da desconexión co resto de seres, ca natureza e ca vida. Como partimos dunha sensación de soidade, non? Nunha situación tan individualista como a nosa, partimos dunha sensación de soidade que creo que non é tal. E esa sensación de soidade, esa desconexión, é o lugar dende onde parten todas esas cousas pois descontextualizadas, descompensadas, das que xurde despois ese egoísmo, que en realidade nútrese do medo, non? Todas as emocións son neutras. A rabia, o medo, a alegría, a euforia, todas son neutras e todas podemos ver o cariz positivo e o cariz negativo, non? Todas as emocións levadas ao extremo e mal xestionadas poden ter unha parte negativa, non? E falo desto porque o que me dedico últimamente tamén co crecemento personal, coaching, terapia psicocorporal. E, bueno, está nas nosas mans un pouco ver que forma lle damos a estas emocións e como as xestionamos. Pero todas son neutras, depende de como as tomemos, non? A euforia, que parece que pode ser algo positivo, porque a nosa sociedade as categoriza. A euforia temos como algo positivo, pero a euforia tamén ten a mesma capacidade de levarnos a un extremo que nos descompensa e que pode acabar tendo consecuencias negativas. E o mal acaba saindo a relucir por esas grietas de problemas de xestión emocionais, non? E a emoción fundamental que hai detrás dese egoísmo, vos decía, para min é o medo. E o medo é a primeira emoción ca que nacemos. Nacemos co medo, e o medo nos axuda para o que estamos concebidos, que é a supervivencia. O ser humano non está concebido para a felicidade, o noso cerebro non está feito para a felicidade, está feito para sobrevivir. Entón, todo o que nos vai acontecendo, nos estamos na busca da felicidade, pero o noso cerebro e o noso corpo está buscando a supervivencia, non? E, bueno, por eso temos que traballar de maneira máis específica neste tipo de cuestións, non? Porque é como unha contradición interna que temos, non? E como vos decía, non é necesariamente malo o medo nos axuda a avanzar, nos axuda a sobrevivir. A cuestión é que peso lle damos, en que se sustenta o medo, non? E como o utilizamos, como somos de conscientes do medo, non? E para min o ben reside, se o mal reside na desconexión, para min o ben reside fundamentalmente na conexión. E esa conexión para min atopa o seu exemplo máis práctico, máis concreto nos coidados. Entón, para mí o contrario do mal son os coidados. Porque é o espazo no que nos ocupamos de nós mesmos, o espazo no que nos ocupamos dos demais, e nos ocupamos un pouco tamén, se estamos traballados e conscientes diso, nos ocupamos tamén do mundo, da natureza, que non estamos illados de todo eso, non? Entón, a cuestión é que en sociedades posindustriais como a nosa, parece que os coidados, que para min, repito, é o que eu entendo como a exemplificación do ben, os coidados parece que somente atopan o seu lugar de desenvolvemento en reductos que temos que construir, porque non os temos específicos, non os temos integrados na nosa vida. Temos que crear espazos para os coidados, porque non están. Cando falo de ben e coidados, falo a nivel individual, falo de autocoidado, falo de crecemento persoal. Despois falo desa segunda esfera do colectivo, non? E aí entra a crianza, entra a conciliación, os coidados familiares, os coidados como grupo, os coidados ás persoas maiores. En este punto, para min a sociedade é a contradición pura, é un oxímoron, porque resulta que partimos duns modelos sociais eminentemente rurais, as comunidades das que vimos, as desmontamos, non? Na etapa máis industrial, desmontamos esas comunidades rurais, destruímos as aldeas, destruímos o emprego, destruímos os colmados. Decimos, mellor que haxa supermercados que non colmados con persoas da aldea que teñen a posibilidade de ter un emprego e ter unha vida lá, non? Desmontamos as escolas unitarias, desmontamos o sistema de sanidade tamén nas zonas rurais,
resulta que desprovemos de servicios e de recursos as zonas rurais, levamos todo, levamos o emprego, levamos a industria cara ás cidades, e despois resulta que cando estamos nas cidades, algo nos falta. Nos sentimos que nos falta algo. Entón, imos crear un artificio, non, dentro das cidades que nos axude a ter esa sensación de comunidade que perdemos. Entón, empezamos a crear mecanismos artificiais, os bancos do tempo, que son moi bonitos, Ollo, que eu defendo todo isto, que estou metida nesto porque me interesa a comunidade, non? Pero que creamos estes sistemas que son artificiais, non? Espazos comunitarios, espazos como de participación cidadana. Xa os tiñamos nas aldeas, pero esquecimos todo iso, desmontamos todo iso, e agora nas cidades intentamos crear eses espacios artificiais, non? Ou para as persoas maiores, non? Imos crear algún espazo, algo que podemos facer para que as persoas maiores saian das casas, que socialicen. Antes socializaban, antes tiñan os veciños que se preocupaban por eles, pero agora nas cidades, neses pisos nos que viven, cos seus fillos facendo a súa vida como é normal, pois teñen moitas máis dificultades para socializar. E chegamos a levar todo isto ao extremo hasta o punto de que vin outro día nunha noticia que nun país nórdico, non lembro cal, crearan nos supermercados unha cola lenta. E ti ves esa noticia e dis, ai, que bonito. Unha cola lenta para as persoas maiores, non? Que nos quedamos un pouco a primeira sensación a, ai, que ben, iniciativas sociais. Pero é que resulta que desmontamos o emprego que había na zona rural, quitamos o colmado, quitamos o supermercado que había na zona rural, creamos un supermercado con xente que lle estamos pagando soldos miserables e poñemos unha caixeira que a esta non lle poñemos o obxectivo de 3 clics por 10 segundos que teñen as caixeiras, non? A esta lle poñemos que teña, pois, 10. Cada minuto un clic, me dá igual, non? E alixeramos un pouco a súa carga unha persoa que non ten nin formación en tratar con persoas que están ailladas e se cadra non ten interese. E persoas que veñen de estar ailladas na súa casa e que van a falar ca caixeira, que non coñecen de nada. Non sei como vamos de tempo, que eu estou aquí falando sen mirar o tempo, pero... 10 minutos. 10 minutos, ai, pois non sei como vou. Bueno, pareceme que todo bastante contradictorio, non? E que estamos aí nesa contradicción continua. E entón, o tema dos maiores, non? Que é un dos maiores retos que temos como sociedade, os maiores e os cuidados, unha sociedade cada vez máis envellecida, persoas maiores que non contribúen xa á economía, entón aí empeza o reto, non? Porque claro, se estiveran contribuindo non había reto, pero como xa non contribúen, a ver como facemos o tema das pensións, e claro, nos atopamos con unha población envellecida, cun xóvenes que non tiveron as mesmas oportunidades que os seus pais de desenvolverse, incluso xóvenes que non están traballando e que se ven que se cadra ten que cuidar dos seus familiares, coa frustración que iso conleva, non? Entón, temos aí unha serie de retos que para min veñen desa contrariedade de sacar os coidados da esfera natural que tiñamos e crear estes artificios, non? E o ben institucional chega aí. O ben institucional, falábamos do ben individual, do ben colectivo, e o ben institucional chega para paliar os efectos dunha sociedade que vai á deriva, as axudas puntuais para as persoas que non se queden nas marxes, non? Pero non estamos indo a fondo da cuestión. Entón, o que facemos está ben, as axudas, os vales de alimentos, os proxectos de acompañamento para persoas maiores, todo iso no que eu creo ferventemente. É necesario facelo, é bo facelo, pero a cuestión un pouco é como encaixa isto na estructura, non? Se estamos realmente facendo algo con gran impacto ou estamos en cuidados paliativos cando a sociedade xa está enferma. É dicir, que deberíamos dar ese paso para ir un pouquiño máis atrás. Teño aquí esta imaxe que vos puxen agora de fondo, que, como para min o ben son os coidados tamén para a comunidade, pois vos traigo un pouquiño de luz, porque vos trouxen casos así un pouco, que tiñan un pouco de todo, e está aí a forza da comunidade, non? Que se reúne nesta aldea para pedir que cheguen as choivas e fan ese ritual para pedir as choivas. Para min o ben se sustenta na unidade, en recoñecernos parte dun todo, entender que o que nos pasa é importante e ao mesmo tempo que o que nos pasa é relativo, que non é nada personal, que non é nada contra nós, e
é que a vida non é algo externo, non estamos asistindo a vida como se fora unha función externa, senón que nós mesmos somos a vida encarnada. Entón, para mí, sentir esa conexión coa vida é o que nos fai sentir a conexión con nos mesmos, co resto, non? Falaba Monse de como nos momentos de maior crueza as mulleres mostraban ese ben a través dos coidados aos outros, non? Como se organizaban para acoller nas súas casas a persoas. El día tamén estes días sobre as presas políticas españolas no Holocausto, que crearon sistemas de coidado, crearon unha especie de sociedades, as mulleres estaban en sitios apartados dos homes, nesas onde estaban non me sai a palabra. Recluídas. Sí, onde estaban recluídas. Bueno, crearon sociedades matriarcais, onde había como unha especie de xerarquía como se fora unha familia e se coidaban as unhas ás outras e incluso grazas a eses coidados as mulleres conseguiron sobrevivir no concreto, non solamente nos coidados máis en xeral, sino no concreto. Había o caso dunha muller neuscatalá que se quería suicidar e as demais mulleres lle decían que se ela se suicidaba as demais iban comer a súa comida cada día. Entón, ese sentimento de pertenza a ese grupo é o que permitiu que esta muller puidera vivir moitos anos e despois contar a súa experiencia. É dicir, a supervivencia tamén nace do grupo. Empezaba falando da miña experiencia persoal buscando ben. Entón, nesta busca de hacer unha visualización, non sei se estades moi pola labor, non vos vexo moito, pero bueno, se fixéramos unha visualización, se conectáramos un pouco con nos mesmas, que a nosa respiración, que é parte da nosa bioloxía, esa bioloxía que nos conecta co mundo, co universo, e nos visualizásemos nunha situación ideal dentro de 5 anos, cada quen a súa, en situacións concretas, con persoas concretas, facendo cousas concretas, todas as persoas veríades a vosa semilla do ben medrando aí. Todos temos a semilla do ben e do mal. Eu creo que fundamentalmente a do ben. E que se nos poñen os medios, podemos camiñar cara a eso, non? E as visualizacións, que parece que é algo, unha técnica do coaching e parece que é algo como máxico, non? A min a maxia non me gusta moito, pero sí que a ciencia sí que me gusta un pouquiño máis. E isto que parece máxico en realidad ten moita ciencia detrás, porque o noso cerebro está feito para a supervivencia, como vos decía antes, e sobrevive a base de entender a realidade e completar o que non acaba de entender o completa en base ás miñas experiencias previas. Entón, as nosas conexións neuronais se van creando en base ás miñas experiencias, de forma que chega un momento en que só vexo o que quero ver. Entón, se empezamos a ver outras cousas distintas, empezamos a crear outro tipo de conexións neuronais e estamos cambiando a nivel concreto a nosa masa cerebral, as nosas conexións neuronais e algo concreto. E se producimos este cambio concreto dentro de nós, dende logo que podemos producir moitos máis cambios, non? Entón, bueno, co coaching, dedícome a acompañar a persoas nese proceso de transformación dende o que hai a situación ideal. A mí me gusta moito decir que o coaching é como que ve as persoas como se foran unha bellota que dentro ten a semente e que se lles as condicións adecuadas, acaba medrando aí unha árbore, un carballo fermoso e grande que nos dá moita sombra e onde podemos reunirnos a comunidade. Decía tamén o Dalai Lama, e con isto xa acabo, que as persoas contentas fan cousas boas e as persoas que queren facer cousas boas ás veces están contentas. Entón, para min isto conclúe bastante ben todo isto que vos quero transmitir de que o coidado e o ben empeza polo propio autocoidado e a partir de aquí, como estes distintos niveis, non? De cuidado persoal, cuidado colectivo, cuidado da comunidade na que me inserto, finalmente tamén o cuidado a vida na que estamos, a vida que somos nós, non? A vida que somos nós, a vida que é o noso planeta e poder convertirnos así as persoas que estamos chamadas a ser. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas a Rocío por esta conferencia tan interesante e agora, se tendes algunha pregunta, aproveitar.
Pilar. Quería preguntarte se non pensas que decías antes que o mal viña sendo como un reflexo do egoísmo, non? E non pensas que no fondo ese egoísmo o que leva implícito é unha inmadurez, que realmente o mal, o comportamento do mal é un comportamento infantil, e ti, o sea, no fondo, quero dicir, é un reflexo dunha inmadurez persoal. Nos contextos diversos que tes visto, non sei se poderías sacar esas conclusións de que no fondo dos comportamentos que chamamos malos, non? Hai unha inmadurez persoal por parte da xente que os leva a cabo. Bueno, estou falando en xeral, non? Sí, sí que creo que en parte hai eso que está aí, non? O egoísmo, hai moitas emocións, non? Pero detrás desas emocións hai algunhas que son emocións primarias. Entón, detrás do egoísmo claramente está o medo. E ese medo pode ser un medo infantil ou un medo de adulto. Temos a posibilidade de colocarnos no neno que fai reclamacións infantís, non? E no medo como adulto, que o vemos, observamos, vemos que parte da razón ten ese medo, para que nos sirve, de que nos protexe, que nos permite, non? Temos esas dúas lecturas sobre isto. Como, querías facer outra pregunta maior esvencellada con isto, non? Non, o que quería era eso, o sea, que a miña impresión é que detrás de incluso de cousas, o sea, que tendemos a pensar, ou se tende a pensar que o comportamento do ben, digamos, porque, bueno, todo é un estereotipo, non? Como que o ben é todo unha persoa, digamos, boa, como que é unha persoa que vive nos mundos de Yuppie, non? Non sei se me explico. Entón, que tendemos a estereotipalo nese sentido, entón, como que o ben é algo infantil e o mal é producto da... Eu penso que ao revés. Non sei, penso que precisamente a actitud egoísta, profundamente egoísta, é unha actitud infantil, porque os nenos son moi egoístas. A medida que maduramos, volvémonos, ou deberíamos volvernos máis responsables, non? Dos nosos actos, bueno, e das consecuencias dos nosos actos en nós e nos demais, non? E penso que eso é a madurez. Bueno, a madurez conleva a xestión emocional, non? E decatarte de cando hai reclamacións que podes facer, hai medos que son máis racionais, e como xestionas todo isto. Sí que o egoísmo podería estar un poquinho máis vencellado a esa parte máis infantil que mencionas ti, non? Como de súpeto, cando empeza a desenvolverse o teu concepto de ti mesmo cara aos 4 anos, non? Como empezas a reclamar as cousas para ti, e a veces reclamas cousas que non te corresponden, non? E iso ten que ver co desenvolvemento así que das persoas a nivel biolóxico, non? Pero tamén quero dicir, todo na xusta medida, porque podemos caer no exemplo contrario, e parece que o egoísmo é algo negativo, o que decía, que non hai emocións que se sean puramente positivas ou puramente negativas, senón que ás veces detrás de non ser egoístas escondemos el non reclamar as nosas necesidades ou non cumplir as nosas necesidades, incluso non ser consciente delas. Entón, bueno, hai como un equilibrio aí que facer, que ten que ver ca madurez, ca xestión emocional, sí. Claro, é que ademais o egoísmo non é lo necesario, por falabas da supervivencia. Sí, exacto, ten que ver ca supervivencia, non? E moitas veces a supervivencia, hai veces que sí que falamos de cousas máis que teñen que ver ca vida humana, con que me maten e sobrevivir, e hai veces que ten que ver con que ninguén me pise, non? Que é algo máis emocional e é subxectivo, e se cadra non é racional, se cadra non hai nada externamente que este avalando eso que ti estás sentindo, pero ti estás sentindo que emocionalmente non podes sobrevivir a algo, non? Entón, bueno, hai moitas cousas que entran aí en xogo, sí. Sí. Isto daba para unha sesión de coaching, que non me lancei a facelo, pero... Tanto comentabas a carencia dos cuidados, incluso que na actualidade estamos como recreando espazos para relacionarnos, espazos que xa existían igual no rural e tal. Crees que ese é como unha consecuencia do individualismo que se está arraigando agora mesmo na sociedade?
Sí, creo que a sociedade somos a sociedade, as normas que aceptamos como válidas sociais a nivel de comportamentos e a nivel tamén de funcionamento. Vivimos nunha sociedade super competitiva e a competición nos leva a exixencia nos leva a nunca ser suficientes, a sentirnos sempre mal con nós mesmos, non? Entón, sí que é consecuencia un pouco deste individualismo de como lle somos útiles ao sistema, de como lle somos productivos, o que queren de nós, non? O modelo que se implantou nas cidades na época postindustrial é que eso mesmo que deixamos de ter eses espazos que habían que nos son necesarios porque son intrínsecos a ser humanos, somos animais sociais e cando non temos eso, pois que nos pasa? Pois que buscamos espazos para recrealos. Supervivencia, ¿no? Porque al final relacionamos y tal, pues que están en paz. Alguna pregunta máis? Non? Bueno, pues moitas gracias. Gracias. Por vir este sábado por la mañana aquí. Damos por finalizado, non sen antes, damos por finalizar a sesión da mañá, non sen antes convidarvos a que nos acompañedes esta tarde a partir das 6 da tarde, donde faremos unha inmersión no mundo do mal dende a perspectiva do crime, o sea que vai ser moi interesante tamén. Temos a conferencia en directo que se conectará dende Madrid, Manuel Carballal, criminólogo, que falará de casos moi interesantes de crimen ritual, de xustificación do mal en crenzas de carácter religioso ou mitolóxico, ¿no? Que para caso o mesmo. E despois, por suposto, non vos perdades a conferencia aquí con o antropólogo e abogado Félix Castro, que vai falar dos personaxes, xa vos dixen onte, Roma Santa, con as súas diferentes caras do mal, ¿no? Así que nada, convido vos a que veñades á tarde e que comentedes na casa, nesa rede social que tendes de contactos para que canta máis xente veña, podamos debatir e intercambiar, pois moito mellor para todos e seguro que máis felices seremos. Moitas gracias, Rocío. Gracias a vos. Vamos comer algo.